Indignación na Pobra do Caramiñal en todo Barbanza pola imaxe ofrecida desta zona da Arousa e dos seus veciños nun programa dunha televisión privada de emisión nacional. O programa, emitido na noite do martes, cuxo tema central era a desaparición de Diana Quer, calificou a Pobra do Caramiñal como a capital do narcotráfico na ría de Arousa, en cuxos povos as detencións por homicidios e asasinatos aumentaron un 40%. A xente non dá creto. Atónitos se quedaron esta pasada noite os veciños e veciñas da Barbanza, en especial os da Pobra do Caramiñal, ante a emisión dun programa de 4 en El Punto de Mira, un programa de investigación no que se trataba a desaparición de Diana Quer. Durante este programa tratouse a Pobra do Caramiñal como o peor lugar posible para desaparecer, a capital do narcotráfico, onde os veciños estamos acostumados a vivir co crime, oír e calar. Palabras moi duras que caeron como un sarro de auga fría entre os veciños e veciñas, que dende o primeiro día da desaparición da moza se volcaron en intentar axudar, dentro das súas posibilidades. De certo, dúcias de chamadas foron recibidas no propio Concello da Pobra e na Garda Civil, aportando información, todo aquilo que puideron ter visto durante aquel 21 de agosto e mesmo en días previos. Dúcias de voluntarios peinaron os montes en busca da moza ou de algunha pista, pero do que non se sabe non se pode falar e non por iso se ve un crime e se mira a outro lado. Os veciños están indignados, piden unha rectificación que limpie a imaxe da Pobra do Caramiñal e animan ao alcalde a tomar medidas. Criminalizar a un pueblo entero porque haya desaparecido una chica que no tenemos culpa ninguna, pues lo encuentro absurdo y de muy mal gusto. Xa en canto terminou o programa se mandei un WhatsApp por aí que vamos, chamálle payaso, pero os payasos non teñen culpa, os payasos son boa xente. Quen se lle ocurre? Donde, en este pueblo, onde están os asesinatos todos os días e todo, que os hai no outro lado, bueno, eso é outra cousa, pero aquí, un pueblo máis tranquilo que este. Unha mentira total. Aquí sempre foi un pueblo moi tranquilo e nunca hubo, pasou desta chavala, pero nunca hubo nada desto, Este é un bulo que lle están botando ao pueblo que non, aquí nunca pasou nada deso, nunca. Si, isto é unha cousa que non ten explicación, vamos a ver. Isto pasou como pudo pasar en calquera outro pueblo. Aquí están dicindo que hai droga, a ver, hai droga como en outros pueblos pequenos. Os chavales, pois, dróganse como en outro sitio, pero non a cantidad que dixeron onte, que era un pueblo de drogaditos, que era... Esa é unha mentira total. A ver, non ten lógica o que están dicindo, É un pueblo moi tranquilo, unha xente boa, traballadora, e non hai todo o que están dicindo, é unha mentira total. Deberían tomar medidas e saliren todos e deciren que isto que é unha barbaridade o que están facendo cos pueblos, tanto como en Rianxo, como en todos, en Ribeira, e xuntárense todos e saliren, e isto non ten lógica que estean dicindo isto de todos os pueblos da ría. Tiñan que tomar medidas, pero medidas drásticas, non pasaren destas cousas que están dicindo, porque onte dixeron na televisión cousas moi feas. Vostede que é unha zona tan peligrosa aquí o Barbanza? Que va, peligrosa es más por ahí que por aquí. Más por ahí que por aquí, fíjate tú lo que te digo. Y yo lo sé porque ya te digo, vivo allí en Cádiz. Y allí pues yo veo lo que hay. Y veo tantos chiquillos que están metidos en esa mierda. Pero todo eso es mentira lo que están diciendo. Está previsto que o alcalde da Pobra, Xosé Lois Piñeiro, compareza mañá ante os medios.